Hola, soy Isabel. Empecé en el colegio el año de su inauguración, en el 69-70. Guardo un gran recuerdo de esos años en los que recibí una gran formación con unos excelentes profesores. Recuerdo con gran cariño las exhibiciones de fin de curso preparadas por la profesora doña Nicereta y el profesor don José, que eran los de gimnasia. Siento una gran pena por el cierre de las instalaciones, pero todo tiene un principio y un fin. Un beso. Hola, eu son Loli. Eu son Gema. Somos compañeiras na EXB no Colexio Sagrado Corazón, do cal temos moi gratos recordos. E aínda a día de hoxe seguimos a falar desas vivencias que tivemos porque agora somos compañeiras de traballo. Para min, o paso polo Colexio Sagrado Corazón supuxo unha mestura entre a experiencia e a esperanza. Bueno, vou a tratar de recordar todas aquelas lembranzas que teño do Colexio Sagrado Corazón. Xa hai moitos anos, pero vamos facer un repaso rápido. En primeiro lugar, serían as clases de manualidades. Eu entrei con 4 anos e Mari Tere, que era a miña profe, contábanos contos. Eu reproducía eses contos e despois na casa contáballos aos meus pais. Lembro El patito feo, Caperucita roja, Blancanieves. Creo que realmente aí empezou a miña afección á lectura. Despois tamén recordo con 5 anos cando cantábamos que llueva la Virgen de la Cueva no patio facendo corro. Máis adiante xa no que é a primeira etapa da EXB, desde primeiro hasta quinto, lembro que había un bloque, un edificio no que estábamos as nenas con profesoras e había outro edificio no que había nenos con profesores. Non foron as clases mixtas ata sexto de EXB, que era o inicio da segunda etapa. Convén dicir que eu estudiei desde o ano 71, que foi cando entrei con 4 anos, ata 1981. E máis cousiñas do cole, pois as merendas. Recordo que nos turnábamos os nenos na clase para ir pola cesta da merenda e había bollito de leche un día, outro día pan con chocolate, outro día pan con plátano, e outro día un pan cun queixiño destes de caixa. A verdade é que era, pois, moi divertido ir pola merenda, repartir a merenda entre os compañeros. Fui al colegio por primera vez de la mano de mi madre en el año 1971. Este año, después de muchos años por ahí trabajando, volví a él y no os podéis imaginar la cantidad de recuerdos que vinieron a mí, la cantidad de cosas que hacíamos en aquella época en la que los colegios no tenían tantas oportunidades. Recuerdo con especial cariño las salidas que hacíamos al Pinar, que para nosotros era una fiesta y era ahí al lado, las meriendas de bollitos de leche con chocolate, todas las actividades que hacíamos, las salidas que hacíamos, las excursiones, los festivales de fin de curso, un montón de actividades. Toca dejar este edificio, pero el Sagrado Corazón seguirá existiendo y espero que os otorgue tantas oportunidades y experiencias como me las proporciona a mí el viejo edificio. Un beso. Hola, me llamo Isabel y empecé en el Colegio Sagrado Corazón cuando tenía 4 años. Creo que en aquella época se llamaba maternales y después venía párvulos. Tengo muy buenos recuerdos de mi etapa escolar. Me acuerdo de los buenos profesores y profesoras que tuve, de los recursos de los que disponíamos, que creo que ningún otro centro de Lugo los tenía. Pues en mi memoria están desde las clases de dibujo y pintura que me encantaban, de la cantidad de manualidades que hacíamos y que después se exponían a final de curso en los soportales, de los macrofestivales con aquellas coreografías milimetradas, las olimpiadas de saber. Las meriendas que nos daban a salir de clase, el deporte, yo participaba en atletismo en pista, en campo a través y estaba en el equipo de balonmano. Me parece increíble, la verdad, la cantidad de actividades en las que participábamos. Espero que en el nuevo centro todos los niños y niñas tengan tantas y tan buenas experiencias como tuve yo. Un saludo. José Luis López Sánchez, do ano 71, salín do colexio no 85. Esta cara de ilusión era a cara que tiñamos todos os nenos daquela época. Cara de ilusión de entrar nun colegio como era o Sagrado Corazón, con un gran nivel académico e deportivo. Acórdome de don Julio, acórdome das clases de gimnasia, e sobre todo das excursións que facíamos de pequenos ao Pinar. Toda esa ilusión e esa alegría quedarán nesas paredes. Deséxovos unha sorte moi grande na nova andanza. Un saludo. Hola a todos, son Pepe da xeración do 79 e dicir Sagrado Corazón é falar da amizade para toda unha vida. Para mí el Colegio Sagrado Corazón es inolvidable. Es mi infancia, donde descubrí mi vocación maestra. Soy Beltrán, de la generación del 79. Además de las amistades que me llevo del Colegio del Sagrado Corazón, lo que más recuerdo son las fiestas que ha organizado, los festivales que organizaba don Pepe a finales de curso. Un saludo. Bueno, aquí uno de la generación del 79 delante de un sitio que supongo que prácticamente toda la gente que haya pasado por este colegio reconocerá y donde seguramente pasé los mejores momentos del periodo de escolarización. Solo espero que en el nuevo colegio todos los chavales que pasen por él pasen tan buenos momentos como yo he pasado en este patio. Venga, un saludo. Traballar no colexio no que estudiache toda a túa vida, que encima é o do teu barrio, é un recordo continuo, pero se encima o fas o ano despois de que cumpla 50 anos, é o ano do seu peche e todavía se cabe un pouquiño máis especial. Pode que as portas deste edificio se pechen, pero os nosos recordos sempre estarán aquí. Chegou o tempo, é hora de partir, pero antes de irnos temos algo que dicir. O noso salón de actos, todo o material, os nenos e nenas felices poñéndose a traballar, á hora do recreo, xogar e disfrutar, todas estas cousas no noso corazón van estar. Non importa o tempo que teña que pasar, toda a nosa vida imos te lembrar. Así nos despedimos do Sagrado Corazón, imos te levar sempre no noso corazón. Hola, boas. A xeración do 79 e a xeración 2012 se unen para despedir o Sagrado Corazón. Adeus, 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 ben querido Sagrado Corazón. O pasamos xenial no noso cole. Moitos bicos para todos.